Un home falece en Aguiño e a policía detén ao seu fillo como principal sospeitoso. A vítima recibiu 2 disparos e, a pesar de ser atendida polos servizos sanitarios, perdeu a vida pola gravidade das feridas. Un home de 47 anos que responde ás iniciais AP faleceu esta tarde a causa de 2 disparos de arma de fogo. O suceso aconteceu a primeira hora da tarde na rúa da Bionta, en Aguiño, onde foi atendida a vítima polos servizos de emerxencia para logo ser evacuada en estado crítico ao hospital, aínda que finalmente morreu a causa da gravidade das feridas. A Policía Nacional e a Policía Local de Ribeira chegaron ao lugar dos feitos, onde procederon á detención do seu fillo de iniciais AP como presunto autor dos disparos. Trátase dun home de entre 20 e 25 anos e, segundo apuntan os veciños do lugar, tivo unha infancia complicada. Segundo indicaron, o propio autor dos disparos foi ata a casa dun veciño o que lle contou o sucedido para chamar inmediatamente aos servizos de emerxencia e os corpos de seguridade. A vítima, que traballaba no mar, pasaba temporadas fora da casa. Sen embargo, nos últimos tempos, a Policía Local de Ribeira acudiu varias veces ao domicilio por incidentes e liortas familiares, segundo indican fontes policiais. O suceso tivo lugar preto das 2 da tarde. A investigación está aberta e en mans da Policía Nacional. Ata o lugar dos feitos desplazáronse axentes da Policía Xudicial e da Policía Científica para recoller probas e esclarecer o sucedido e as súas causas.